Benvidos ao programa Boca Aberta, en concreto unha iniciativa que se chama Creando Historias con Anxo Fariña. O programa Boca Aberta, que é da Xunta de Galicia, é un programa de dinamización lingüística patrocinado pola Xunta de Galicia en colaboración coa miña editorial, que é Cións a Nosa Terra, e coa axuda do Concello. En que te basaches para facer este libro? Eu decín empezalo por Autoxo, por qué? Porque, bueno, fixe unha aposta con un amigo, porque eu lle contaba que iso se pode facer unha historia incluso a través dun punto, non? Como vos contei a vos. Un punto podemos facer unha historia, simplemente hai que darlle voltas e podemos ver nun punto moitas cousas. El me dixo que non se creía iso, que eu podese facer unha historia de calquera cousa, e eu dixo, iso que podo. Entón me dixo, vale, pois vimos facer unha pequena aposta. A ver se eres capaz de facer unha historia co que eu che diga. Entón el me dixo, me sinalou un toxo, e eu o que fixen primeiro foi facer un microrelato, unha microhistoria, como fixen aquí, o sea, como fixemos aquí. Opas que me gustou, me pareceu tan divertido a historia do Toxe, tan de aquí, que dixen eu, non, vou dar máis voltas isto, entón logo o estirei moitísimo máis, non? Vais a descubrir quen é o señor MP? Home, claro. Eso cae, home, claro, de feito no terceiro xa sabemos un pouco máis dele. Si, é certo que un punto non é gran cousa, pero un punto primeiro que un punto de partida, é algo onde se inicia algo. E ademais, se nos fixamos ben no punto, ese punto pode ser máis cousas. Unha pelota. Unha pelota? Que máis? Unha cabeza? Un dono. Un dono? Sen burato, ben. Hai fame xa, Eu tamén, tomaba un café ben a gusto. Unha rueda. Unha roda, moi ben. Unha laranxa. Unha laranxa. Máis. Sergio. Ve Adrián e Sergio, segundo punto, Van a Madrid en avión. van a Madrid en avión, E atopan un libro. atopan un libro. Para que serve o libro? O libro. A ver, para que serve o libro? Hai alguén por aí, para que serve o libro? Para ir ao ceo con él. Para ir ao ceo con el, tipo se enriba o libro e o libro fai así. Hai un enigma dentro dunha caixa que está nunha mesa dun cuarto da casa de alguén que baixo a cidade noutro país, cruza as esquinas viaxando nun tren, cunha maleta que leva un abrigo que garda nun peto a solución. A solución está nun peto do abrigo que vai na maleta cruzando as esquinas, baixo a cidade noutro país, viaxando nun tren, lonxe da casa que ten unha mesa no cuarto de alguén que garda un enigma dentro dunha caixa.